Como portavoz municipal do BNG no Concello de Vigo, veño de enviarlle ao Consello de Sanidade o certificado oficial da moción do BNG que foi aprobada o pasado mes de xullo polo Pleno de Vigo sen ningún voto en contra, nin o do Partido Popular, na que se exixía reformular radicalmente o modelo que a Xunta do Partido Popular pretende impoñer no novo CIS Olimpia Valencia. Un CIS que vai nacer como unha copia cutre do Isabel Zendal da madrileña Díaz Ayuso, un edificio reformado, pero sen dotación de persoal propio, cun 20% menos de profesionais dos inicialmente previstos, sen novas contratacións e co traslado de persoal doutros centros de saúde da nosa cidade e o feche injustificado do Nicolás Peña. E que, ademais, abre a porta á desaparición da pediatría na atención primaria cun primeiro paso que é retirar este servizo de centros de saúde como Coia ou Pintor Colmeiro en contra do criterio de continuidade asistencial que defenden as sociedades científicas e a propia Organización Mundial da Saúde. Estamos ante un novo exemplo de como o Partido Popular continúa a castigar, a cebarse de maneira sádica en contra da sanidade pública de Vigo e da súa área. As viguesas e os vigueses xa padecemos un hospital Álvaro Cunqueiro recortado e privatizado cun sobrecuste de 470 millóns de euros, o desmantelamento parcial do Meixoeiro, a anomalía de que máis de 100.000 persoas reciban atención hospitalaria en Povisa, con menos persoal e sen as mesmas condicións asistenciais que na rede pública. Xa sofremos a tomadura de pelo dun centro de saúde bonsai en Bouzas, onde arestora só hai un médico de familia cun 85% menos da capacidade asistencial prometida. E unha atención primaria que continúa ao borde do seu colapso con esperas de até 3 semanas en un número moi importante de centros de saúde para lograr unha cita en moitos centros e un PAC raquítico que ademais continúa sen contar con servizo de pediatría. E agora, o que o Partido Popular prometía ia ser un reforzo para a atención primaria non suporá ningún medio adicional, só un cambio de lugar de recursos xa existentes e coa estafa política de presentar como centro integral o que vai ser apenas un novo centro de saúde, dado que non vai contar tampouco con servizos como radioloxía ou probas diagnósticas avanzadas. En lugar de CIS, o Olimpia Valencia debería chamarse CRS, Centro Recortado de Saúde. Por iso, desde o BNG facemos un chamamento a toda a cidadanía de Vigo a participar masivamente na manifestación nacional convocada pola plataforma Só Sanidade Pública este domingo en Compostela que partirá ás 12 da mañá dende a Alameda. Temos que levar o clamor das viguesas e dos vigueses até a capital de Galiza para enviar unha mensaxe clara e rotunda. Unha mensaxe incontestável, a de que non imos permitir que o Partido Popular continúe a tratar a área de Vigo como o banco de probas dos seus perversos experimentos de recortes e privatizacións cos que xa nos converteron na zona cero da desfeita sanitaria en Galiza. Que non imos tolerar que a Xunta continúe a xogar coa saúde, coa nosa saúde e mesmo coa nosa vida, facendo da atención sanitaria un grande negocio para as súas empresas amigas, para defendermos, en suma, o noso dereito a unha sanidade pública, integral, universal, gratuita e de calidade.